e a coroa garza. E as partes? As partes, carapucho, corpo e polainas. Copala. Para que se utilizaba? Para choivar e frío. Para regardarse da choiva e do frío. E quen utilizaba? Os gandeiros, vale. Que se recuperou? Dos diferentes... Os felos. Señoritas, lavaderos, en lugares, toallas, os traxes están feitos de flores. Aquí tendes un exemplo do bolo. Imos falar do disfraz do peliqueiro de Laza. Laza atópase no Triángulo Máxico de Entroido xunto con Xinzo e Verín. Laza é un concello da provincia de Ourense. O Entroido é a festa máis importante e comeza un mes antes do domingo de estreo. Este día toda a xente do lugar visten no traxe dos peliqueiros e saen na praza da Picota para botar unhas carreiras pola beirarrúa e despois convértese nunha batalla campal coa dominada farrepada que consiste en trapos impregnados en barro e vanos botando duns a outros. Curiosidades, o traxe do peliqueiro é 100% artesanal. Pode pesar só a careta 1,5 kg. Está composto por varios elementos. O traxe contén careta, látero, camisa, chocas, cinto, medias, ligas, pelica, galón, chaqueta, garagata, faixa, pantalóns, zapatos. Por falar da Pita de Eiroas. Eiroas é un barrio de Ourense. A máscara da Pita de Eiroas ten un peteiro longo que é branco e negro e unhas cintas de cores que semellan as plumas. O disfraz da Pita ven da boda de dous viúvos. A viúva chamabanlle Pita e dai ven o disfraz da Pita de Eiroas. Ola, somos Quinto e hoxe vamos falar sobre o boteiro de Viana do Bolo. Neste caso vamos falar Mía, Anxo e eu, Aroa. O boteiro é a figura máis emblemática da escena de Viana do Bolo. Dependendo da súa zona, os traxes e a dinámica cambia. No concello de Viana do Bolo hai tres tipos diferentes de boteiro. O de Viana do Bolo, o de Fornelos de Filloás e o de Vilarmeao. As funcións do boteiro estiveron estreitamente ligadas ao furión, que é o séquito ao que abre o camiño. O boteiro é un personaxe do Entroido. Caracterízase por levar unha máscara de madeira ou de cartón, que representa a cara dunha besta dun personaxe mitolóxico. Vístase con unha cara ruda, tradicionalmente feita de fíos e pelo, un animal. Cinto de cascavéis ou campás que emiten un son característico cando se move. Curiosidades. O boteiro simboliza o espírito do Entroido, periódicamente de liberación ou de antes de chegada da Coresma. Para separar ao público, o boteiro pode empuxar, baixar a máscara e a pantalla ou arrastrar a monca cara adiante, mentres corre, indicando así ao público espectador o
espazo que hai que deixar libre. Tamén serve para facer soar as esquilas ou dar saltos apoiados na monca para amostrar a súa forza e habilidade. O seu aspecto vistoso, a súa enorme pantalla, os seus saltos e piruetas, etc. fan que a figura non pase desapercibida, converténdose no protagonista indiscutible do seu entorno. Chicos, a quen dibuixastes? A madamita! E de onde son as madamitas? De Entrimo. E que levan posto? Sombrero! Que máis? Unha máscara blanca, que máis? E son de color blanco. Moi ben. E rojo. É roxo. Levan un pañuelo. Rojo. Moi ben. Onde van? En que van montadas? Un tractor. E o tractor como vai decorado? Con flores. Con flores e follas? Ola, hoxe vou falar da pantalla de Xincio de Limia. Descripción. A pantalla de carnaval de Xincio de Limia leva un traxe humorístico de cores vivas. Máis alá da máscara de cartón, auga, papel, nada máis, este traxe inclui normalmente unha capa ou túnica, solamente se move. O personaxe tamén leva guantes e botas de pelé e leva unhas vestidas de vaca. Curiosidades. As pantallas ven a un home sin disfrazar, levan o hogar para pagar unha ronda e, en cambio, se é unha muller, baila alrededor dela e o son das campás que leva, afastando espíritus malignos. A máscara de cartón representa unha figura imponente e misteriosa.